valores, porque hai días e datas enlleiras, como pode ser o día 17 de maio, que é o día que conmemoramos o Día das Letras Galegas. Este ano dedicado a María Victoria Moreno, que é a cuarta muller que se lle adican ao Día das Letras Galegas despois de que se empezou alá por o ano 1963, que se dedicaron naquel momento a Rosalía de Castro, é unha galega de adopción e, neste caso, a Concellería de Cultura aposta por celebrar a Festa das Letras na calle, aposta por celebrar a Festa da nosa lingua na calle, por celebrar o Día das Letras Galegas na calle, no centro da cidade, no edificio municipal Ángel Valente, e aí vai haber desde as 11:30 da mañá actividades de todo tipo, actividades infantís e actividades para adultos, pero fundamentalmente vai haber actividades infantís por un motivo, porque a obra de María Victoria Moreno se dedicou en unha parte importante á literatura infantil e á literatura juvenil. Os actos comenzarán ás 11:30 na Sala Valente, cun espectáculo de Luís Vallecillo, Contamos un conto. A continuación teremos un concerto homenaxe de Xardín Desordenado a María Victoria, que leva o título de Victoria da Luz, e tamén contaremos durante a mañá coa participación de unha bicicleta biblioteca de Anxo Moure, coa bicibiblioteca, non quero dicir mal, vale, bicibiblioteca polas rúas do Paseo, que achegará os libros e os seus contos aos máis cativos.